Ola, pois imos a seguir co gameplay. Xa sabedes que normalmente fago vídeos de rol. Por que? Pois isto coa difusión do rol, porque é unha afición que me gusta. Pero antes co rol, pois disfrutei moito cos videoxogos. E enganchei a este recentemente, como podedes apreciar. E a verdade é que me custou bastante entender como funcionaba. Sí que é a primeira vez que xogo un Total War, pero, aínda así, e polo que mirei de outros vídeos e demais, é un Total War que engade máis cousas e que ten certa complexidade. E, sinceramente, o tutorial, que é a voz dunha conselleira que non detalla demasiado, pois a mí non me serviu de moito, por iso tiven que recurrir a eses vídeos. Vos vou a compartir os vídeos que eu seguín, e o principal que aprendín deles é que claramente, como un xogo de estrategia, pois depende bastante do enfoque da persoa e do seu estilo de xogo. Así que eu simplemente quero facer este vídeo para as persoas que estean tan perdidas como a min ao principio. Eu aínda non domino o xogo, pero estou sobrevivindo, o cal, ben, xa me entero máis ou menos das cousas. Pode ser que algo que diga sexa incorrecto, pero vou intentar axudar polo menos para dar unha familiaridade a quen empeza de cero, porque xuro vos que a mí me teria axudado moito. Entón, cando entrades no xogo, a primeira parte que vedes pois é esta, despois da intro demo con unhas imaxes moi bonitas, pero moito audio, por iso non o deixei. E bueno, para empezar, pois tedes aquí a sección de Nova, vale? Entón, bueno, en Nova, o normal, o habitual será que a xente comece con cao, porque como vedes aí pon fácil. E bueno, o resto non vos pensedes que hai moitos que poñen fácil, vale? Algún día gañarei con esta compañeira cando me vexa con forzas. Entón, nesta pantalla principal, pois acabades de comezar, pois supoño que o que hai que recomendarvos é a Cao Cao. E aquí vedes pois unha información que vou todas as primeiras veces que xoguei, e digo primeiras veces porque tiven que reiniciar unha e outra vez o xogo mentre estaba aprendendo, porque claro, metí a zoca porque non sabía as cousas, entón quería logo facelo pois, aplicando ben o sentido común. Entón, pois aquí está un pouco o mapa do mundo, vedes onde comeza cada quen, e bueno, pois se comezamos con Cao Cao, estamos aquí. Desta pantalla tampouco hai unha gran información que os saiba valorar, pero nun dos vídeos sí que comentaban a relevancia destes aspectos. Claro, cando acabas de comezar non sabes realmente se isto é moi bo, pouco bo, entón, pois bueno, sí que che dá estes extras, que nun dos vídeos comentaban que isto era pois moi positivo das guarnicións agrarias. A ver, o de guarnicións está ben, o de ter protección está ben. E logo, nada, aquí che poñen un pouco os personaxes destacados, vale? E aquí hai algo de información do personaxe de Cao Cao, que basicamente ten tamén relevancia aos seus rasgos de personalidade. É dicir, hai demasiada información se estás comezando. E despois, pois, efectos que ten cando é comandante. Como vedes aquí, hai información de espías, antes falábamos de agrario, entón hai xestión dos recursos, nos que incluímos, ademais da alimentación e cartos, pois tamén a corte. Bueno, iso iremos lo vendo, vale? Vou intentar ser simple. Entón, aquí eu, pois tampouco sei moito. Sí que mirei que por aquí están as opcións de que as batallas teñan un máximo de 60 minutos, algunhas que o obxectivo ese que están atacando é aguantar, o sea, o gañar, que o tes jodido, bueno, pode ser que te hayas jodido. Entón, a mí 60 minutos me parece exagerado. Creo que de todos os combates que fixen, creo que o máis longo foron 18 minutos. Non vou a moi avanzada, noutros xogos sí que me tirei horas en combate, pero bueno, eu creo que o mellor aquí é poñer 20 minutos, pero bueno. Agora, en vez de comezar a campaña, vou a ir a viña, porque xa de paso repaso. Pero cando comezas con Cao Cao, inmediatamente apareces a piques de enfrentarte a non recordo a quen, pero basicamente aí, antes de seguir co combate, podes facer máis cousas no turno, vale? Entón intentaremos explicar unhas poucas aquí, e logo, unha vez faz o combate, recomendan que se es capaz de capturalo. Hai unha porcentaxe de capturar a persoa que te estás enfrentando. Nun dos vídeos recomendaban que se capturase se daba a posibilidade, porque se o matades, e isto é unha porcentaxe estadística, non depende moito de vos, ou polo menos conseguín averiguar como pode depender de min, ademais de que hai obxetos que aumentan esta probabilidade, pero digamos que en combate non. Entón, nada, nos combates sí que cando che san te dan a opción de delegar, e iso é que automáticamente pois che xera a IA
aí do xogo, pois fai o combate por ti, e polo que dixeron normalmente cando é baixa perdes, o sea, baixa probabilidade de perder, ou baixa probabilidade de baixas, perdes un 10% das tropas, cando é media perdes a metade, e cando é alta, pois moi mal. Non me acordo se dicían un 75 ou 100, pero vamos, cando é alta xogade vos, porque normalmente cando xogades vos, pois as baixas son menores. Pero bueno, se delega cando é algo que vai ser rápido e non aporta xogalo, pois se delega. Entón, na miña, como vedes, non teño moita experiencia, non sei cantas horas me botaría nas que desbotei, pero nesta só levo 23. E sempre que xogaba, Las antiguas os meus costumbres problemas eran quedan cos atrás. recursos económicos. Han perdido el mandato del cielo. Veredes que agora teño uns Ha poucos llegado máis. la hora de que un nuevo emperador que... lidere al pueblo. Bueno, as imaxes moi Y chulas. tú has por certo, reclamado iso el sí. derecho. Eres como el huracán. E che meten así voz. Debes demostrar que puedes dirigir el Imperio Celestial. Por suposto, o Imperio Celestial. Eu xogara xa xogos como Dynasty Warriors, vale, que basicamente son para Play, pero El Fénix puede alzar. pero son as mesmas personaxes, ainda que xa non as recoñezo porque cada xogo lles cambian a apariencia, pero sí que claro, entre que era un xogo de estrategia, de guerra, que a mí me gustan, e logo eran os personaxes que xa os coñecía un montón, pois é que estaba claro que iba a caer aquí enganchadísima. Entón, vale, a pantalla de xogo da campaña xa é esta, vale? Vedes aquí que vos vai a poñer un pouco os meses e os anos, cada vez que saltades un turno, pois pasan, eu pensaba ao principio que pasaban anos, pero pois tamén influen, bueno, meses, perdón, as estacións. Entón, segundo a estación, pois xa vedes, estou en inverno, está todo nevado, co cal, pois camiñar se me complica un pouco. Logo os cartos, ver, aquí se describe un pouco, aquí nos cartos vedes un pouco de onde saen, vale? Pois a través dos impostos, que ao principio prácticamente o único que tes son os impostos e un poquinho do que xeran o campesiñado. Entón, ao principio é mellor aforrar e non gastar o tolo. Despois eu xa fui facendo acordos comerciais, que se supón que a de Sao Sao é boa nisto porque ten bastante diplomacia. E logo, bueno, o exército é o que máis gasta, así que ao inicio hai que controlar os gastos co exército. Ese era un dos meus pecados. E bueno, xa vedes aí un pouco todo. Os salarios son os das persoas que están na corte, os que temos contratadas como capitáns, campións, creo que se chaman. E personaxes de incógnito son os que teño de espías, que coño. E bueno, aquí pois me sae en positivo, que xa vos digo que ao principio isto foi do que máis me gustou. E logo aquí temos os alimentos, vale? En principio o que importa é que aquí estean en positivo, aínda que logo en cada comandancia, que o equiparan un pouco a provincia, nalgúna non estean positivo, importante que aquí o estean, porque supónse que se comparte. Pero bueno, eu intento que estean todas en positivo. Favor imperial é algo que se desbloquea cando xa es marqués, non recordo o rango, me parece, que antes non tiña moito aí que facer. E nada, pois depende do ben que lle callas o que te leves co emperador. E logo vedes aí que en alimentos pois teño un 25% de ingresos que me proporcionan pois os alimentos que xera o campesinado, as reservas, que isto normalmente pois son para as tropas militares ou para cando te estás quedando sen comida, pois de aí tiran. E nada, aí vemos a produción, a maior parte de agricultura, que onde empeza Cao ten bastante, aínda que non se vexe porque está en inverno, ten bastante pois verde, así que é un bo recurso. E pesca, tes que moverte bastante para pillar unha costa ou río, no meu caso. E logo as tarefas, bueno, as tarefas poden mellorar un pouco a produción porque podes asignar a xente que apoie, e que, como digo, hai moitas cousas. E logo nada, o consumo, pois terán que alimentarse. Aquí temos recursos, vale? Pois aquí se ve un pequeno desglose un pouco de todo o que hai, vale? Pois artesás, pesca, ferro, un pouquiño de todo o que se vai desbloqueando. E aquí vemos a satisfacción, pois felices, vai, me esforcei, carajo. E logo, nada, isto é, hai un pouco, me vían ben, vale? En cero, es confiable, pero eu non estaba en guerra con ninguén, me estaba aburrindo, entón rompín un pacto de non agresión para estar en guerra, e entón pois enfadaron, lógico. E por iso, pois enfadaron comigo. E aparte, bueno, aparte de traizoalos, porque empecé a conquistar rapidamente, e tampouco lles parecer ben. E aquí van saindo un pouco as misións ou sucesos que vas conseguindo, van sucedendo, pois por exemplo,
Ducado de Wei declaroulle, isto foi a traición. Vaya, esposing. Vale, pois nada, aquí foi cando lle declarei a guerra. Aquí, pois mira, pois hubo retrasos porque unha ponte se caeu, creo que por aquí. Entón, pois nada, pois unha penalización porque destino. E logo aquí, pois nada, que estes están facendo amigas, que iso está moi ben porque as relacións entre personaxes tamén son importantes. Unha cousa que quero comentar antes de que me esqueza é que aquí, vale, no menú podedes guardar. Se non guardades, cada vez que pasades un turno, pois se fai autogardado, pero claro, o autogardado sobrescribe o seguinte autogardado, o sea, o previo. Co cal, non podedes volver atrás e tiñades un punto estable e aliástedes. O sea, podedes volver atrás só no último guardado, que quizáis xa é demasiado tarde. Entón, que teñades en conta, cando estades nun punto estable, guardades. Se estades nun punto estable, non hai guerras nin nada, pois podedes confiar. Pero se estades aí en guerras, que eu a veces dou o botón dereito e se me move a personaxe e logo xa non pode volver, e se me quedei nun sitio desafortunado, pois me acribillan. Entón, bueno, pois te den conta o do guardado, porque, bueno, pois iso. E aquí pois podedes cargar e xa vedes as últimas que quedaron por aquí e vedes que as que teñen nome son as que guardei eu e o autogardado pois hai un collinlle medo. Os guardados rápidos son que antes dos combates che deixan, de algúns combates che deixan facer un guardado rápido e non sei de cal foi ese, aí quedou. Entón, pois, aí teño unha chea porque vivo con medo dende as veces que aliei parda. Vale, entón nada, aquí saen os rexistros e logo aquí temos un pouco a información de resumo da facción. Eu son duque porque ascendín. Para ascender, isto foi do último que aprendín, ascender depende dos puntos de prestixio, que en algúns edificios cando os construes pon puntos de prestixio, pois aí están. Entón, con eses puntos de prestixio, pois é como se vai crecendo aquí. Creo que tamén puña aquí o tedes, vale? Bueno, damos unha información, o da satisfacción en algúns puntos está moi interesante, e logo aquí tedes tamén na dereita, pois a facción, eu son o ducado de Wei, levo 21 anos gobernando, xa se me notan os anos. E bueno, se vai vendo aquí un pouco a progresión, teño 3 administradores, logo vemos que son, o que se vai conseguindo, vale, creo non estou demasiado avanzada, creo, non o sei, porque non sei cantos turnos pode levar isto. Eu non vou con moita presa tampouco. Bueno, e aquí tamén está o resumo, que isto tamén se ve na corte, un pouco os aliados que se teñen. Se me miran a min dende o Dynasty Warriors, Cao e Liu Bei matándose sempre, e aquí somos super amiguis, ninguén me creería. Pois iso, comezamos como nobles. Aquí pongo ano, tardei, pois non tardei tantos anos en ser segundo marqués. Iso rápido. E nada, isto cos puntos de prestixio consíguese, e obviamente canto máis poder tes, pois eu agora que son duquesa, pois podo ter vasallos. Non teño ningún, porque é unha negociación dura. Bueno, tamén se pode conseguir ameazando, pero de momento non teño. E logo aquí temos a corte, vale? Este é unha das peores tentacións, porque se vedes, está aí o numeriño, en plan, dous espacios libres. Entón, claro, cando comezas tes aquí o espacio de canciller e o de herdeiro, unha das recomendacións, cando comezas a xogar, como herdeiro está Cao Pi, que é o fillo de Cao Cao, pero un bebé. Entón, traballar non é que traballe. Entón, nun dos vídeos que vi recomendaban poñer como herdeira a Lady Bian, non sei como se pronuncia, que sí que, pois, fai cousas, e o ter este rol, vale, hai beneficios por estar no rol. Non sei se os puña por aquí. Entón, pois, como un bebé non aportaba, pois mellor unha persoa. E, bueno, non vos vou negar que coas poucas mulleres que hai, pois intento ter máis ou menos un pouco variado. Pode ser que me estea penalizando en algúns puntos isto, pero me dá igual. Entón, agora que vemos un pouco a ficha dela, vemos aquí o salario, vale? No meu caso é porque a teño tamén desplegada como tropas, e ademais a teño... Bueno, a familia en xeral non cobra, entón se as metes nun cargo, pasan a cobrar. Vale, se vedes aí pa un novo salario, 187, é dicir, agora non está cobrando por isto. E logo aquí as habilidades ainda non as teño moi fichadas. Sagacidade, isto sí, é para arco. Pericia, pois mira, costes de construción e combate corpo a corpo. Esta é a saúde e o crecemento, entón isto é bo
para levar comandancias para a xestión de recursos. Bueno, esa cidade xa miramos que era un pouco para arquería. E aquí instinto, pois tamén parece ser de combate de reclutamento. Esta é para combate. E autoridade, pois da moral, esta tamén, bueno, por lo que significa, ¿no? Para que che fagan un pouco de caso. Entón, se vos fixades, cada personaxe ten unha cor. Ui, saíme demais. Bueno, aquí non se aprecia moito, pero vedes que ten aquí abaixo un circuliño, este amarelo, este vermello, que é o rasgo que teñen máis forte. Eu intento, pois, tamén telo variado, vale? Para que me dean suxerencias distintas, porque a xente que tes aquí nestes cargos, nalgúns puntos, poden darte suxerencias de acción. Cando empezas a xogar, se pode poñer a Lady Bayan de herdeira, non pasa nada, porque aquí non se cobra. Pero xa vedes que, pois, se o pos neste cargo, non saía por aí, creo. Bueno, iso porque está como xeneral. Claro, se falece unha personaxe que se coloca neste sitio, vedes que pon aí en vermello a descripción deste personaje pode desatar unha guerra civil. Entón, bueno, pois hai que ter en conta que as personaxes que están aí hai que cuidalas, especialmente. Vedes que todos teñen un check para arriba porque estiven con moito cuidado de que todos se levasen ben, porque tamén afecta, pois, no seu rendemento o ben que se leven. Por iso Sima Yi está aquí, porque eu quería poñer de primeiro ministro, pero, se vos fixades, ten unha X, porque por rasgo de personalidade creo que pois non coincide coa metade do grupo. Entón, pois aquí o temos. E se vos fixades, Sima Yi me vai a dar problemas porque ten moita ambición. A ver, que Sima Yi é unha boa personaxe do Dynasty Warriors, e claro, en canto puiden collelo, pois para dentro. Pero Sima Yi dá problemas porque ten aspiracións. Entón, se vedes aquí, vale, porque o teño bastante feliz, de 132, ten 78 porque abaixo, se vos fixades, pon menos 54 porque desexa un posto mellor. Tiven que avanzar o xogo para conseguir un montón de prestixio para poder poñelo aquí como administrador e desbloquear recursos, porque antes tiña menos 140 porque quería un posto mellor. Entón, vou intentar de algún modo que se leve ben co resto para poder ascendelo, porque non me gustaría perdelo. Pero bueno, se me dá moitos problemas os que están aquí, como puño aquí, os podes liberar do servicio e se marchan da facción enteira. Adiós. Se das aquí simplemente retiras do cargo, pero se che vai a mosquear. Entón, pois hai que valoralo, porque se están moi mosqueados é fácil que os líen para que sexan espías. Non sei se eu tiven espías, se os tiven non me enterei. E non sei se se poden pirar se están moi enfadados. Eu os tiven a 18, creo que máis baixo, que me parece bastante xa, pero non sei que pasa. E logo nada, pois se podes conceder independencia, isto non o vira, supoño que como teño de administrador dunha comandancia, pois liberalo e ala, quitalo da miña facción, non vai pasar. E desterralo pois é como quitarlle os cartos e botalo fora, que obviamente pois tampouco lle fará moita gracia. Entón, ao principio do xogo, a recomendación aquí é poñer a Lady Bayan de herdeira e non engadir a ninguén máis, porque cando empezas no xogo os ingresos que tes son moi baixos e meter a alguén nestes cargos son 350, se non me trabuco. Entón, se metes a un par, xa vas a ruína. E claro, a mí me estaban atentando aí con numeriño, e os recomendan falando e logo non dan as contas, non dan. Entón, bueno, logo aquí podemos ver a árbore genealóxica, vale, cando empezades, pois non sei onde está o meu primeiro fillo, Caupi, vedes, este é que era bebé, pois así de fornido se pon despois. E, bueno, pois ao longo da aventura vos van saindo notificacións de que pois un fillo, pois outro fillo, vale? Eu xa teño netos. Caupi tamén tivo aquí, non sei se un neno ou unha nena, porque claro, polos nomes eu no. A verdade é que, bueno, me tiveron máis nenos que nenas, pero xa vedes que están emparellados, porque tamén se poden organizar bodas. Vale, podes ofrecer unha boda, é dicir, ofrecer ao teu fillo ou a tua filla para mandar a outra comandancia que se case e se quede ali, ou traerte ti alguén para aquí. Ao principio do xogo recoméndanche que... Quen era? Foi? Creo que non me lembro destes. O debo ter máis a dereita. Bueno, que fagas matrimonio do teu pai con... É que é unha facción que a min se me morreu, pero creo que era Liu Dai, que saía en azul,
basicamente ao comezar se teñen dúas faccións grandes o carón e unha creo que era Liudai ou semellante, e con ese se pode ofrecer matrimonio. Entón se recomenda que se ofreza ao pai, e así se melloran as relacións e se poden facer propostas comerciais. E logo no comercio vemos aí unha trampiña que tamén vi nun dos vídeos que eu la comento porque, a ver, se estás empezando, pois bueno, pois aí que vai. Vale, entón nada, aquí se poden ver as relacións e ver quen se casa, e aquí é onde se poden asignar como herdeiros. Vale, que vos dixen que eu fixera de herdeiro, pois aquí se poden asignar como herdeiros. Tamén se poden divorciar. Nunca divorciei a ninguén, non sei que implica. Supoño que se enfadarán. Ou igual se van ou se quedan, non sei, pero se quedarán enfadados, non sei. E nada, por aquí se pode facer herdeiro a calquera, pero xa poñen que se poden enfadar. Veigo a verdade, pero me apetece estar xestionando iso. Como vedes, os teño bastante felices en xeral. Bueno, estas son as faccións. Por iso tiven que crear a guerra, porque non tiña con que pelexar. E logo, se queredes ver un pouco os personaxes, aquí estaría moi ben ver a Simayi. Vale, que non sei. O sea, está enfadado coa xente pola súa forma de ser, porque non tivo relación con eles. E que iso é o peor. Porque aquí se vedes, por exemplo con este, pois pon situacións ou pensamentos dados en situacións, pois pidió a ejecución de mi amistades, non acabará, dache explicacións, ou un problemiña que tiven aquí con Cao Cao e un dos seus compañeiros, que vexo que xa lle pasou, creo que era con este. Vedes que ten 3 en verde e 3 en vermello. Pois nalgún punto están nun exército xuntos, entón loitan eles dous e máis un loitan a vez. E se pois o combate moi duro e hubo problemas, pois luchamos codo con collo, cóbado con cóbado, estivo preto, pero non pudimos gañar, pois se enfada. Entón, pois leválos xuntos ten os seus riscos tamén, e por iso non teño ningún dos que están aquí metidos na corte, porque como se me poden enfadar, bueno, creo que non teño ningún a ela así, pero está noutro exército. Entón, se ven aquí un pouco as relacións e as historias de cada un, vale? Pois este é un dos inimigos. Este ollo, que se vos aparece golpean moi forte. O nome non é broma, He-Man. Entón, bueno, aquí pois podedes ver a información de que vos interese un pouquiño as relacións. Este ten dúas cores, así que asumo que ten empate en dous rasgos ou algo. Pero bueno, sigue marcando pericia como principal. Non sei porque non mirei moitos de dúas cores ata que cheguei a estes. Vale, vedes que ainda vamos no segundo punto destes e xa soltamos un montón de información. O seguinte é a diplomacia. Cando empezades, se mal non recordo, vale, era por aquí, creo. Bueno, un pouco máis arriba, me parece. Creo que se empeza por aquí, onde pon Ducado de Wei. Nada, ao empezar aquí, pois a idea é intentar negociar coas... Isto vai ao revés, vale? Se das para arriba e para baixo. Coas comandancias próximas, pois que se sodes amizade, pois mellor non enemizade. Depende, claro, se queredes pelexar non vos fagades amigos de todos, pero ao principio ides a ter problemas porque está rebelión dos turbantes amarelos, que se xogaste de so Dynasty, pois é a mítica parte coa que se empezan as campañas. E aquí tamén por cores vese un pouco, o sea, o noso, digamos, é o gris, e o resto, pois é un pouco a relación que temos, vale? Se levan ben, pois hai en verdeciño, e se nos levamos mal, pois en vermello, vale? Este é o que o traizoei para poder pelexar. Porque se vos fixades me quedaban moi lonxe os outros cos que me levo mal, vale? Estes que non os coñezo de nada, verdade? Os turbantes, cada vez que hai unha rebelión nunha cidade, pois aparecen a rebelión dos turbantes amarelos, vale? Non é que se me escaparan. É que, pois nada, apareceu aí... Non sei que cidade, igual me interesa. Bueno, e logo aquí, pois, hai outras que non me quedan conectadas coa miña. E por iso, pois ataquei. Porque me interesa máis poder... Vedes que este co que me puxen en conflicto, podo ir colléndolle terreos por aquí. Entón, pois, iso me interesa. E logo xa podería ir expandéndome hacia outro lado. Porque estes de aquí non... Por un lado, está por aquí Liu Bei. Liu Bei mellor levarse ben con el. E con Yuan Shao, porque está moi forte por aquí tamén. E claro, me dá pena tamén romper a relación agora que nos levamos ben. Se clicades aquí, vale, co que teñades seleccionado, vos di a relación. Se selecciono, por exemplo, este, vedes que cambian as caras. Non vos liedes. Non quere dicir que é sempre por vos, porque me liei.
é porque tedes seleccionado, vale? Entón, pois Joan Xiao con Mateng, regulinchi. Pois con quen era? Con Han Sui, pois mellor. Con este, fatal. Con Zhang Yang. Mira, co que estou discutindo eu tamén, ves? Eso xa se lle vía mal. Este quero facelo vasallo porque é o vasallo deste, ou, bueno, vasallo non é, pero é moi amigo, teñen tratados comerciais e comigo se levan ben, ainda que xa non son eu. Esta. Vale, comigo levanse ben, entón non quería matalos, pero só teñen un territorio. Entón, pois, por non traizoalos, estaba pensando en facelos os meus vasallos. Pero como traizoei o seu amigo, agora está enfadado e non quere. Pero para iso sería aquí en negociar. E aquí en comercio e matrimonio. Aquí é onde se ofrecen o matrimonio. Este sempre me lío e teño que revisar porque en inglés o texto é máis obvio. Creo que ofrecer matrimonio é que se vai a outro lado. Se che poñen a dereita abaixo, onde pon abaixo dan, vedes aquí, é que mandades a voso ou a vosa descendente para lá. E logo recibir propuestas de matrimonio, pois é que ti te quedas. Entón, cada unha destas seleccións que se fan suman puntos nunha balanza e teñe que estar igualada para que che acepten o trato, bueno, ou que sea máis beneficiosa para o outro bando, entón, pois sen problema. Entón aquí podemos, pois, comerciar con auxiliares son os recursos que temos, as armas, o equipo. Entón, por exemplo, se eu poño este aquí e lle dou intercambio, a verdade é que vale moi pouco, non compensa. Vedes que aquí 3 con 3, mira, este ainda vale. E logo con isto podes manipular un pouco os seus pensamentos hacia outras faccións. E aquí pois podes darlle cartos ainda por riba. E se pode ir subindo aquí, xa vedes que vos vai subindo os puntos. Bueno, non porque estou ofrecendo moi pouco, agora 0,2. E lle podes pedir que sexa o teu vasallo, que non lle fai gracia. Antes non estaba tan enfadado, antes só me puña menos 49, pero dende que traizoei o seu amigo, pois xa non. E nada, tamén se lle poden facer lanzar un ultimátum. Isto se puntúa con menos 15 de fiabilidade ou de confianza, así que ollo se facedes. A mí me fixeron, tampouco lles pasou nada. Entón, nada, que teñades un pouco en conta que aquí é onde se fan os tratos. E para poder facer comercio, por exemplo, precisades estar preto, que xa unha comunicación. Pero se poden facer os pactos de inicio, son os pactos de non agresión, vale? Paz, pero non paz, vale? Isto que non nos pegamos. Acceso militar, xa cando estades en guerra vos interesa. Isto é un risco, porque se vos traizoan como eu traizoei, pois se poñen o voso lado, vos non vos poñedes alerta porque tedes un pacto e lles permitides pasar polo voso territorio sen ningún problema, e se vos traizoan, pois nun segundo vos atacan. Ese é o risco, entón vede ben a quen lle dades acceso militar, vale? Eu xa verdade que teño acceso militar con moita xente do lado e cos que me levo moi ben, e se empezan a poñer vermello, pois xa veremos que pasa, porque ainda non pasou. Teño sobre todo moi vixiado a Liu Bei, porque por historias xa sei eu que en algún punto non vai sair ben. Entón, pois non sei onde anda Liu Bei por aquí. É que tiña unha alianza el, pero creo que se cambiou de alianza, non o vexo. Aquí, Ducado de Shunhan. Vale, xa me pon Forza e Amenaza, pero ese non son eu, este. Perdín el Liu. Bueno, claro, porque seleccionei. Bueno, o caso é que me interesa levarme ben con Liu Bei e xa volvín a perder. Aquí. Vale, Forza e Amenaza superior, volvín a non escollerme ben. Aquí. Vale, nos levamos moi ben, vedes que ten a cara feliz máis grande, bueno, que está moi feliz comigo. E nada, é que xusto teño a cámara aí e non se ve pero por aí anda. Se premedes así nas carautas que saen, pois se ve a relación que hai, que non é necesariamente a mesma que aquí, vale? Isto é un pouco como a facción, e aquí pois é unha relación máis, bueno, que esta é a relación con este, a relación cos outros. Entón nada, tamén se ve aquí un resumo do favor imperial e de toda a información, os cartos que teñas. Se queredes pedir cartos, pois sabedes canto hai. Tamén se solicitan ingresos pagos regulares. Nos ofreceron algunha vez, pero nunca os pedín, me parece excesivo. E logo aquí tedes, tanto se seleccionades a alguén deste lado na dereita, vale, sai o mesmo, non se ve porque teño o chismei, pero se ven tamén, igual que no lado esquerdo, se ven as bandeiras, e aquí podedes ver, pois aliados, pois eu estou con Dong Li e con Shunhan, que é Liu Bei,
En guerras de alianza xa non teño, antes tiña, pero chegaron a paz. Vasallos todavía non teño. E logo, pois, socios comerciais, como vedes, non teño espacio para un máis, así que, pois, aquí se ve un pouco os recursos que me saen de cada un destes negocios. E a guerra que provoquei eu para non aburrirme, pois aí está. E logo, se queredes ver un pouco con que se poden facer os tratos típicos, pois se pode ver aquí. Vale, pois crear vasallo. Pois igual mo aceptan estas persoas que saen aquí arriba, vale? Os de baixo poñen no. Isto, se me quero convertir en vasallo, pois hai moita xente que estaría de acordo con isto. En realidad son 3. Pactos de non agresión, pois tamén se di sí, o sea, estaría de acordo. E probablemente o que ven nun dos vídeos é que podes facer de aquí abaixo directamente firmar trato, pero é mellor negociar o acordo, porque probablemente saia máis rentable negocialo, porque se saen en positivo a máis de 0, pois aí perdiches de pedir. Eu sempre que sae, pois cando estás intentando, pois por exemplo aquí Mateng, vamos a ver, non sei onde teño Mateng, aquí, que dicía o de pacto de non agresión que quererían. Vale, se seleccionamos aquí pon máis 4,5. Se eu propoño trato me vai aceptar automáticamente, pero a ver, xa que se pode pedir, entón é un solicitar pago, e aquí pois se vai engadindo un pouco así ata que, bueno, me pasei 5 pueblos, ata que se considere que está un trato xusto, vale? Entón se vai aí tanteando. Isto depende do ben que lle callades. Entón, aquí hai unha recomendación ao inicio, é que Cao Cao ten como conspiracións, e unha delas mellora a diplomacia durante varios turnos, entón a mellora bastante. Entón o que se recomenda é que ao inicio se colla esa, se colla a conspiración de mellorar a diplomacia, non sei se a tería activa para ensinala, pero xa pon máis 20 a diplomacia ou algo así. E con esa habería que vir aquí, coller os 2 veciños que temos, darlles a negociar, darlles a hacer pago, darlles só unha moeda e propoñer trato. 3 veces se facía e se podía ver como se subía o punto de amizade só gastando 3 moedas, e iso pois dá pé logo a conseguir os acordos de comercio mellores, porque canto mellor se cae a xente, pois máis dá, ou menos se queixa dos tratos máis inxustos. Entón pois é interesante, vale? Eu non me gustan normalmente os temas dos tratos de comercio, así me dá moita pereza, pero bueno, aquí están. E como tiña problemas de cartos, pois me metí nesta lea. Vale, isto xa, aquí xa o gusto de cada quen, onde se queira meter máis, vale? E aquí se queredes que un se peleen, pois manipulas. Vale, e a seguinte parte é as reformas. Vale, cada certa cantidad de turnos se poden desbloquear, isto é como a típica xerarquía ou árbore de skills, na que se van desbloqueando, vale? Pois empezas, creo, con unha ou así, e vas desbloqueando. Pois desbloqueas aquí, entón esta che dá paso a ir por aquí. E para desbloquear esta, pois teño que sacar todas as que se marcan, vale? Entón nada, pois aquí e ir vendo. Non recordo cal era que recomendaban de primeira, pero eu creo que depende un pouco da vosa forma de xogo, vale? Mellorar o tema dos ingresos por granxas de campesiñado, iso sempre ben, porque iso o vas a estar presente con iso sempre, pero despois se vas máis a combate, pois igual te moves un pouco por aquí, ou podes ir analizando e ver que che van dando, pero penso que ao principio tampouco sabes que che aporta moito. Eu normalmente vou no que teña problemas nese momento. Se teño problemas de cartos, pois tiro para os de cartos. Se me están bloqueando mellorar unha cidade porque me falta unha destas reformas, pois vou aí. Pero bueno, aquí xa é un pouco, eu é que me vou adaptando neste caso, non teño así en vista de quero conseguir isto. Si que recomendaban, creo, coller unha daqui porque desbloqueaba uns arqueiros, igual é esta, pero claro, dicían é fácil porque vas por aquí xa está, pero era mentira, porque tiñas que coller estas tamén. Entón, pois aí está. Pero bueno, botaría un ollo as que hai disponibles en cada momento, e se queredes ter visión de futuro, pois mirades máis alá. Todas son interesantes, logo depende da forma de xogar. E logo temos aquí a rede de infiltrados. Ao principio non está activa, e eu teño 2 por ter un pouco, porque en realidade
E aquí se lles poden dar pois indicacións, se é que eu non teño agora un espacio, pero cando se teñen espacios, pois saen na esquerda ou na dereita, creo, na esquerda, para contratar. Hai algúns que xa están que son xente enfadada da outra facción, entón se lles pode tentar, soen sair máis caros, pero obviamente xa están dentro da facción e xa teñen un acceso a información. E se non pode escoller, pois espías de cero que terán primeiro que intentar infiltrarse na facción. Creo que este xa estaba infiltrado, entón pagueille para sacar información e aquí pois poden seleccionarse as cousas, pois construir unha rede, extraer os espías, o que che viña de volta. Renegar, supoño que estaría feo, pero non pon aquí que che reste nada, pero eu supoño que restará un montón, non sei. Este contratei no que non tiña nin idea, se foi metendo pouco a pouco. E vedes aquí xa os beneficios que vos dan. Aquí hai estes puntos que supongo os que gastas, pero non sei onde están os que eu teño. Serán estes, supoño. O sea, teñen 100 os dous, gasto pouco, polo que se ve. Entón, pois, non usei moito dos espías. Sei que unha vez case matou un dos meus espías porque tive un combate contra él. Pero bueno, logo se enfadou un pouco. Entón, nada. E aquí che pon a quen está espiando e os recursos, vale? Escolledes vos da lista de faccións a quen queredes espiar e logo espía, ou ao revés, pero bueno, mellor escoller primeiro a facción clicando nelas, pasa que eu xa teño seleccionados os espías. En principio creo que eran un, eu desbloqueei para ter outro, pero como non lles dou moito uso, pero aquí a estas alturas poderías ter moitísimos máis. Porque isto é aquí, cando subes de nivel, que aquí non cho deixa ver, podes desbloquear, hai como a típica barra, che pon comercio, administradores, espías, dúas ou tres cousas máis, entón pois tes X puntos para gastar aí, entón pois poño 3 puntos en tarefas, pois xa me quedan 2 para outro, entón pois eu fui deixando caer os espías. Seguramente logo os use máis. E logo temos aquí os rexistros, que é un pouco o histórico do que foi sucedendo. Mira, aquí non fodera, pero se pode ir vendo un pouco como cambiou o mundo dende os inicios ata agora. Así que nada, pois por aquí xa vedes como se foron as conquistas. E logo temos aquí o tesouro. Vale, aquí, en caso de desesperación, este para min é o botón vermello, a costa da felicidade da miña xente, podo subirlles os impostos, e así, se estaba tendo problemas de cartos, sabedes que sube arriba, agora 9.991, ese os quito, pois serán moi felices, pero eu gaño só 5.000. Entón, de normal o deixo así, que parece máis xusto, pero aquí a necesidade, e bueno, todo ese resumo do que se gaña. E logo aquí, o consello, estos, recordades, esta xente son as que estaban aquí na corte. Ui, non lle den a corte, non me trago con estes dous. Vale, son os que están a este nivel. Eu tiña ali o primeiro ministro, que non o teño. Dese o sitio de Simallica, non se ve ben coa xente. E aquí, vale, entón, estas persoas en primavera dan consellos. Normalmente, cada un deles, ou sempre, non sei, dá dúas propostas. Pois, non sei, por exemplo, Zeyue ten unha gran obsesión cos piratas. Sempre recomendan empurrar os piratas a atacar a alguén. Ainda non lle fixen caso. Pero, pois, por exemplo, este non sei se recomendaba algunha vez cousas de... Porque depende de que personaxes sexan, supoño que pois de que pau coxen, non? Pois se teño un de pericia, un de sagacidade, e che van dando un pouco, pois, aumentar a comida da xente. Creo que era este que cando contratei a novas guerreiras, a novas campeonas, me recomendaba adestralas, entón pois daba un 200% de experiencia, que non está mal, sobre todo se vas a combatirse, non? Pois non tanto. E bueno, está ben, pero recordade que telos non é barato. Así que isto máis para o final. Non sei a partir de que punto hai consello de facción. Eu como tardei en contratar xente, pois igual tardei en ter máis do que debería. Vale, e despois temos a intriga imperial. Esta ainda non a teño moi afinada eu, pero creo que isto conseguín cando cheguei ao rango de duque. Me levo moi ben co emperador, non imos a andar con tonterías tampouco. Bueno, basicamente non teño moi claro que fai. Vale, o pon aquí, no? Que pois que bueno, este se estivera nese punto. Pois que máis de 10 satisfacción, o sea, ten beneficios claros aquí, pero non sei se foi por isto, supoño que sí, cando estaba en combate pois me daba soporte a tropas, pois me traía reforzos, non,
suministros, o sea, bueno, non me acordo da palabra, pero cargas de suministro. Entón, pois bueno, dábache algunha vantaxe por aí. Entón está ben, e obviamente se atacas a alguén que lle cae ben, che baixan os puntos de favor imperial. E que eu estaba en guerra con un, e ao parecer fixeron unha paz con el, pero eu quería rematalo, que era este, Liu Biao. No, xa non podo porque se me enfada el emperador, e se me enfadan, de feito aí foi cando me fixeron un ultimátum que ou lle aceptaba paz a Liu Biao ou me pegaba a Yuan Shu. Yuan Shao, e non estou preparada todavía para pelexarme con Yuan Shao, prefiro que non. Entón pois aceptei o ultimátum. E logo aquí, esta é a parte das conspiracións que é específica de Cao Cao, é unha das vantaxes máis grandes que ten. Aquí se gañan como os puntos de... como se chama? Puntos de... bueno, vamos a chamar os puntos de conspiración porque non me acordo como se chama. Credibilidade, está aquí. Vale, esta barriña de aquí é a credibilidade. E obviamente canto mellor a tes, pois máis chachi. E tamén aumenta o valor imperial. E nada, empezas bastante ben, creo que a 60 ou así. Entón, se colles as dúas que che dan puntos, pois nada, tes un montón. A maioría restan pouco. E hai dúas que suman moito. Non vou a ter aquí a de... creo que era... vale, hai de distintos tipos. Había unha que sumaba máis 20. Esta, vale. Esta desbloquea unha reforma, é dicir, ademais de cada X turnos que se pode desbloquear unha reforma, collendo isto e gañando 20 puntos de credibilidade, pois chanch, desbloqueas outra. Entón, esta está moi ben. Esta está moi ben. E logo, esta é a que dicía da diplomacia, que se pode coller o inicio. Se dá 10 puntos, ademais, ou cando comezas tes os dous peóns disponibles, co cal podes coller as dúas se queres. Entón, antes de facer ningún trato con ninguén, se collería esta, porque isto inmediatamente aplica, igual que as reformas, en canto se seleccionan, aplican, non é que tardan. Iso é raro, porque a maioría dos xogos, cando escolles unha, pois tardan tempo en darche o servizo, pero aquí non, aquí é inmediato. Entón, nada, pois aplicas isto e xa tes ese extra nas relacións. Entón, facéndolle un par de propostas de comercio, pois sube rápido. E logo aquí, pois xa é ver, a verdade é que os que me restan me reuso máis, ou mellor algunha de mellorar personaxes ou así, pero aquí xa hai que pensar moito, de decidir, bueno, a mellor se tes claro unha guerra con alguén, pero se non xa sae tantos que, bueno, non sei, a mí xas non me tanto, pero bueno, ten un montón de opcións. E logo había unha de exército que dixeron que había un bug, que eu lo comento porque xa que dixeron no vídeo, pois haberá que compartir. Creo que esta é, aunque lejos parece estar cerca. Aí vos vou a compartir estes vídeos, supoño que xa puxen a ligazón por aí. Eu non roubo información, eu dou a fe de onde sai. Entón, este creo que dixera que este 100% de bonificación de carga para todas as faccións, para todas as unidades, realmente hai un bug que non funciona isto e o aplican contra todas as inimigas, é dicir, que vamos, que se lles fastidia a carga a todas as tropas inimigas, pois sí, soa como gordo. Non sei se é certo, vale? Aí o dixeron, pois será. Isto nunca lle din, así que non sei que ten. Bueno, e creo que xa rematamos con esa parte. Bien. Agora vamos a ter un problema coa cámara. Vou a moverme para arriba a cámara, se non rompo nada. Vou intentar. Agora podemos ver esta sección e aquí temos pois, os marcadores, que eu todavía non os usei. Creo que cando empezas che traen varios, pero un dos vídeos que mirei recomendaban quitalos porque molestaban, así que teño X aquí e fui quitando todos. Se supón que para pois, poñerlle un marcador aos teus comandantes ou así, darlle aquí rápido e che leva. Non uso. E logo, estas son as misións actuais que teño, que non é fácil, por certo. Me din que consiga isto a través de min mesma ou de un aliado. E quen ten este territorio, se non cambiaron as cousas a última vez, é Yuan Shao. E claro, non me quería pelear con Yuan Shao. Non é Yuan Shao xa. Entón, pois... mira, unha xa roubou ya o meu amigo. Entón, pois teño que ver facelo porque non quero declararlle a guerra. Creo que xa non a ten, non sei, creo que me desvío. O caso ese, que aquí che poñen as misións. E logo esta, que é seguir crecendo. Pois che poñan primeiro se duques, se marqués, o que sexa. Entón, pois, ata que chegues a emperador.
porque é moi destino como Sao Sao. Estou moi ofendida porque son Sao Sao e non teño barcos para ir a Chivín. Pero bueno. Vale, hai unha película de Chivín, por certo. Por se xogaste de Dynasty, pois polo menos. E logo aquí tedes as personaxes da vosa facción as que están contratadas, ou outra ventaxa de casarse é que como a familia non cobra de entrada, se vos casades, pois tedes man de obra gratis. Que non son man de obras, son ser pois personaxes con rasgos interesantes. Entón, pois mira, piso que te leves. Se lle dades aquí a algún deles, vedes os detalles. E aquí pois vedes as armas que teñen. Con estes chismes filtras a calidade, vale? Pois as de ouro, bueno, únicas, pero claramente ouro, plata, bronce, chatarra. E así filtrades, hai algunhas que non se poden poñer, porque, bueno, as armas pois manexan as que manexan. As armaduras, as monturas, que Lady Bayan ten un elefante. Ollo, ainda non o usou en combate, que yo acabo de conseguir. E logo estos son auxiliares, que xa vedes que cada un pois aporta as súas cousas en aí á esquerda, o que van aportando. Pois menos 3 de reabastecimento. Hai algunhas cousas que só aplican seres, pois iso, se están en combate para o exército, hai outras que só aplican se son comandantes, hai outras que só aplican se herdeiro. Entón, pois hai que ter en conta tamén iso. Vedes esta, por exemplo, en verde pon máis 10% de experiencia se o personaxe é primeiro ministro, herdeiro ou líder de facción. Co cal, pois, se non é ninguna desas cousas, non aplica o de 10% de experiencia. Entón hai que revisar ben que se quede. Pero bueno, estas son cousas típicas, son os auxiliares, non sei por que están auxiliares. Porque todos son auxiliares. Entón, bueno, isto só en pedilo random así entre turnos, queren mercarche algo desto. Eu son unha roñosa, non lles vendo nada, só cando necesito un pacto mellor e mos gardo para acumular logo puntos. E nada, aquí está a información de auxiliares. Aquí está a Lady Bayan, que teño moi feliz, teño a maioría moi felices. Vedes aquí á esquerda tamén nas cariñas como están. Me preocupo moito de que estean felices. Ata así allí que me custou moito. Me vedes aquí, pois están bastante felices. Normalmente se lles distingue un pouco na cara, se están, non sei se apreciades, ten unha cara máis feliz, bueno, menos feliz en realidade, que este, así que cando está máis clariño é menos feliz. E logo sima allí que vedes que está como enfadado coa vida. Hai veces que están enfadados porque teñen preto no seu entorno en que non sexan da facción, como os inimigos. E Lady Bayan, pois está enfadada porque a metín a pelexar no medio dos inimigos. Porque contratei un novo exército de 3 mulleres que aínda están empezando e como non sei se me van a traizoar, deixei tamén a tropa de Cao Cao por ali. Entón, pois dixen, pois esta, que ten unha tropa bastante boa, é un pouco peor que a de Cao Cao, o sea, o exército completo. Eu sei que a esta normalmente a recomendan para comandancias e así, pero non sei, para a muller principal de ducado, así que pois a miña se pon a traballar. E logo vemos aquí outra vez a información toda de resumo, os rasgos. Hai rasgos que son negativos, que creo que non os ten, e ás veces no consello che digan, esta persoa ten un rasgo negativo, podemos traballar para quitarlo. Normalmente che custa 500 e estou esperando que me saia iso para quitarlo así allí, a ver se lle cae ben a xente e se deixa de pedir ascender, que iso tamén estaría maravilloso. E logo aquí che con iconitos, pois con iconas, se ve fácil de que son, pois este familia de gobernante, pois está ben de saúde. Claro, creo que non teño ninguén mal ferido. Bueno, logo miro. A súa felicidade, a idade, porque claro, aquí pasan os anos moi rápido. E o mantemento, xa podía desglosar tamén, que está como general. E as lealtades, bueno, elas sempre estivo en Wei, pero hai outros que che poñen de onde veñen, ou incluso algún que estivo en Wei, marchou e volveu. E logo os rasgos, que aquí tamén dá máis información. Non os teño demasiado en conta porque xa hai moita información e ainda estou aprendendo. Pero bueno, que aquí din claramente pois que aporta. Porque isto logo na corte, cando se engades, hai cousas estas que non se ven con tanta facilidade e eu ao final as veño ver aquí, pero claro, aí xa depende da miña memoria. Cando acumulan a suficiente experiencia, que non sei onde se ve a experiencia agora que penso, pero creo que se vía por algún lado de aquí, pois se dá un punto destes e se pode gastar, pois aquí se que a árbore de skills. Entón se escollen que habilidade se quere avanzar. Se escolles unha non che gusta de restaurar,
pero xa está, ata a próxima. E tamén, pois, son un pouco na liña, algunhas son para comandancia, outras son para exército, entón, e algunhas tamén só aplicanse de serdeira, pois aí xa ir mirando. E logo aquí o exército que ten actualmente e as unidades especiais que ela pode contratar, que esta non a teño desbloqueada porque será de algo de recursos, seguramente. Entón, pois aquí se poden ver. Nas tropas, claro, me fío da parte de arriba que pon en verdecito. Pois mira, esta ten dous verdecitos. Esta, pois non ten nada malo aparentemente. Claro, que logo comparas as puntuacións de dano e demais. Eu aquí me guío un pouco do que sei de outros xogos. Eu xoguei muitísimo Warrior Kings, que viña de regalo coa hobby consolas. E me enganchei muitísimo. Entón aplico un pouco a lógica que supoño que en todos os xogos de guerra máis ou menos aplicarán a mesma. Esperemos. Pero bueno, cando vas a usar unha tropa para atacar a outra, xa che pon, non me acordo, dificultad baja ou non sei se dificultad é outra palabra, pero un pouco sabes se ten aí vantaxe ou non durante o combate. Pouco máis, creo. Bueno, o sea, pouco máis aquí, unha chea de cousas que podedes ir chusmando. E logo as relacións que aquí vemos pois con quen está enfadado. Con esta me gustaría que se levase ben porque foi a última que contratei. Pero bueno, en principio como esta non está na corte, pois non pasa nada. Mira, se levan ben e mal. Como estas as dúas combaten, isto descubrino o tarde, cando vas a facer un combate, se outro dos teus exércitos está preto, atacan xuntos. Porque non hai forma de dicirlle como seguir ou algo así, entón o colocas ti físicamente preto. Entón colabora no combate, aparece ou como reforzos ou creo que aparecen un poquinho máis tarde, o sea, están moi máis rezagados. E así loitan xuntos en combates, en compartir exército, e así conseguín, pois mira, que agora están iguais, un malo e un bo. Cando lle consigo outro bo, xa non se cae mal. O malo é que o combate sexa complicado. E tamén penso, mira aquí, bueno, mudeime. Estábamos vendo a súa nai, que se leva mal coa súa nai, hecho así. Vale, pois aquí se ven un pouco os rasgos que lle molestan. Desprecia la claridad, a nai non lle gusta, é tranquilo, pois filántropo, pois iso lle cae mal. Hai demasiados rasgos, hai máis rasgos que non lle gustan que lle gustan. Vale, entón nada, pois isto é ver cada ficha. Ai, ese eu teño sen cousas, sin vergüenza. Creo que foi que creceu aí pouco. O cuidado. E, bueno, terei que poñer non discriminar. Intento poñer esas cousas que vexo que máis se pode encadrar, pero, bueno, se algún penso que se me vai a marchar ou se casades o pai de Sao Sao ao principio, pois quitade os obxetos que non os leve. Polo menos quedan pa ti. Vale. Bueno, esta lista de personaxes, vedes que aquí están felices, e se algún se leva mal con outro xa che pon aquí con quen. A Wang Baolan non a coñezo, así que debe ser que está preto de onde están, porque como vedes os meten aquí na lea. Entón, pois non vos vou poder ensinar un combate porque non estou preto de ningún. Pero bueno. E logo as comandancias están aquí. As comandancias, perdón. Os exércitos. Ves que están aquí. Este é o novo exército que colle, que son as 3 mulleres que... bueno, podo darlle a xerar un novo exército. Porque cando se seleccionan tamén é importante que se leven ben. Como vedes tamén teñen os checks de levarse ben. Cao tipo momentos de enfadarse con Xiaodun. Pero xa está, xa fixeron as paces. Entón, aquí se ve todo o resumo do combate para moverse, do combate, perdón, do exército. Eu este sosteño todos cheos, o dela non estou en terra propia. Casi. Se voño un pouco para atrás. Bueno, llegaste os pasos. Pois nada. Se estás no teu territorio podes reclutar, por exemplo, nesta cidade, para crear un exército novo, dáselle aquí. Bueno, estou en Xianyang, reunir exército. E aquí se poden seleccionar, pois por exemplo, aquí tamén nos exércitos, non sei se vos fixaste das nos anteriores, tamén hai unha certa tendencia a variedade de color. A miña intuición di que os amarelos deberían ser xefes porque son que teñen autoridade, pero os vermellos son os que saben pelexar tamén. E logo estaría ben que alguén intelixente estea no grupo. No meu mundo son os lilas e os azuis. É sempre interesante que haxa
de todos os tipos de tropas, pois infantería lixeira, infantería pesada, montada. Creo que lixeira montada, o sea, caballería lixeira, creo que non teño moita. Non te parece en isto a Warrior Kings tanto? Pero bueno, que haxa variedade, porque obviamente as tropas montadas se moven moitísimo máis rápido e son guais para atacar por detrás os arqueiros e que deixen de molestar, mentres a infantería pesada se move lentamente, pero cando chega pois revienta. Entón, bueno, aí logo xa hai facer estrategias de esconderse nas zonas de bosque para que non nos cheguen tanto as flechas, separarse ou non, porque obviamente se separas pois é máis complicado levar a xestión do combate. De vez en cando che falan por aí. Entón, pois aí xa depende do estilo de xogo. E os comandantes en combate, mira, se queredes que faga un vídeo sobre o combate, mo dicides tamén, que non creo que mire ninguén este vídeo, só fago para xente como a min que necesita axuda, pero se vos parece interesante que faga un vídeo sobre o combate, pois me poño no sitio de combate e o ensino. Pero vamos, no combate eu estou xogando como xogaba no Warrior Kings, que é un pouco a sobrevivencia, porque había unhas ali que tiñas moi poucas tropas, era moi divertido. Entón, nada, basicamente iso, cando se contrata un, logo non vou agardar, así que non pasa nada. Contrato a este, por exemplo, vedes tamén os cartos que custan de entrada e os que custan cada día, cada turno, vale? Este pois 240, xa me baixaría aquí un o que gastei e outro que vou gañar. E logo, pois, vedes que teñen os checks, vale? Con este se leva ben, con este se leva ben, pero con este se leva mal, entón pois este non o collería, pero mellor se collemos a este, pois un que se tiña o check de verde, pois xa non o ten, porque non se leva ben con un deses dous. Vale, entón é un pouco isto. E logo, me cantas tropas traía este. Cando se contratan, as vidas de campións están cheas, pero as tropas, que non son as vidas das tropas, son a totalidade da tropa, non están cheas. Entón, se quedan aquí, idealmente, vedes na sombra que sai aquí de fondo como se llevan achegando sombras, e que está reclutando. Entón, cada turno irán crecendo. Se tedes un combate fora da vosa zona, é posible que non se vos recuperen as tropas e teñades que volver ou conquistar algo. Idealmente, cando tedes un combate gañades, que se xa para roubar algo. E aí, pois xa ides recuperando cada turno. Se estades en cidades máis tal, pois xa pon aquí guarnicionado. E se hai recursos na cidade, pois se van enchendo. E se hai problemas na cidade, pois non se enchen, da igual. E logo, xa perdín o exército, agora me sai aquí, vale? Entón, se quixera eu reclutar máis, podo, porque non reclutei, e logo podo reclutar tropas, vale? As tropas están aquí. É interesante tamén abrir a ficha do personaxe, que sai aquí ao lado, e ten aquí exército, e pois vedes o séquito actual e as unidades especiais, vale? Pois se queredes coller algunha destas, pois a buscades por aquí. Se vos fixades, as tropas tamén teñen as cores. E tamén teñen aí os resumes como miramos no exército nas tropas de Lady Bayan. Entón, aquí en principio supoñemos que as máis baratas son peores, e se as vemos e as comparamos, pois un pouco sí. Pero probablemente non haxa esa única diferencia, algunhas pois igual son máis rápidas, menos, entón pois nada, toca valorar. Tamén teñen formacións que eu as usaba moito no Warrior Kings, pero a verdade é que aquí non as uso tanto. Cuidado se clicades porque xa vos la contrata. Se as queríades ver en detalle, no, xa está contratado. Entón, ao máximo son 6 por cada un. Se vedes aquí en Lady Bayan ou en Cao Cao, a barriña esta amarela sae chea, xa non poden contratar máis tropas. Para iso habería que seleccionar unha. Como se despedía isto? Aquí, vale? Entón, aquí disolver unidade. Pois adiós. E logo tamén se poden separar se queren dividir, ou se xuntan con outra tropa poden, aquí, pois agora teño outra, vale, creo que teño máximo 5 exércitos, así que ata aquí. E logo a esta podería mover hacia a cidade, que xa hai alguén, e fusionar as tropas. Así, moi resumido, é un pouco como funciona o combate. Ted en conta, pois cando contratedes, aparte de que se le ven ben, eu tamén considero as cores, a habilidade que ten cada quen, que se le ven ben, que as cores sexen variadas e que haxa iso tropas variadas, e non pois as contrataría. Non sei se é certo, pero eu asumo que as da mesma cor encaixan mellor. Pero bueno,
Bueno, que este lle contratei ou viña así, non sei, non me acordo. Entón, nada, moitas traen variadas. Por exemplo, Sao Sao, que eu tiño moi asociado a arquería porque chiví, pero non me traía moita da pouco de tal. Mira, infantería lixeira, dalle, caballería lixeira. Entón, bueno, pois así un pouco como funciona. Este é o meu último equipo, que cando montei tiven que despedir a unha porque estaba moi mosqueada, non acordo por qué. Se levaba mal con alguén, non sei, me deu problemas e dixen, mira, a despido, e a despido dende corte e a libero do servicio. Así, perdín os cartos, pero non me dá problemas. Estas se levan mellor. Entón, bueno, aí xa como vexades, cando me empezan a dar problemas os libero. Vale, isto estamos aquí nos exércitos, están os personaxes, e aquí están as comandancias, que esta é a parte de xestión de recursos. Empezas con Chen, bueno, con Chen empezas con Peixian, creo, non me acordo ben. Debe ser con Suiyang, que é grande. Aquí eu me liei moitísimo, porque non era capaz de facer nada. Entón, vedes a parte da esquerda de todo pon tareas Chen, comandancia, que pois é como provincias, e logo temos Suiyang, Peixian e Ruyang. Estos son como as cidades, vale, as cidades de Chen. E podes non telas todas. Entón, as cidades moitas veces están como especializadas nalgo, ou se tes a comandancia, pois tes máis acceso á xestión dos recursos. Non sei se teño algunha mesmo agora en conflicto, porque negociei para non ter ningún conflicto e non cheguei a coller a do outro lado, se non era chachi exemplo. Bueno, pois usades imaginación. Por exemplo, se esta non fora a miña, aparecería aquí arriba, en vez de pois a miña cor, a de quen fora. Isto se pode ver fácil en diplomacia, que lle damos a negociar. Non era que eu quería darlle este. Intercambiar antes territorios, amigo. Este non, porque nos estamos enfadando. Vamos a cancelar aquí. Damos ya a negociar intercambiar territorio. Vale. Por exemplo, aquí vedes comandancias non negociables, estas as ignoramos. E logo en disputa, e aquí vemos, vale, como unha é dunha persoa e outra está, bueno, da persoa, dunha facción, e outra doutra. No meu caso non teño, está igual, no que os conquistei ben conquistadas. Entón, aquí pois sería a miña coroa de fondo lila e outra. En ese caso, pois habería funcións as que non tería acceso, e cando empezas non tes toda a provincia, que xa che recomendan conquistar. Entón, se vedes aquí, pois pon melloras, que agora non teño nada para pendente. Aquí vos poría un numeriño se tedes formas factibles, e nada, lle dades aquí o botón o doble clic e vos ides a comandancia ou onde que irades. E aquí, pois, dándolle o botón dereito, saen as construccións, e vedes que hai moitas que están bloqueadas. Eu con isto, claro, cando empezaba era como non entendía porque tiña aquí as opcións arriba e non me facían nada, pero se me cambiaban de cor, algunhas estaban gris e outras non. Entón, eu estaba moi liada, aínda non o entendo de todo, debo dicir. Entón, a miña conclusión máis ou menos é fixarse ben, obviamente, cando empezades, non sei se era a cidade de nivel 2, aí á esquerda vos pongo que vos aporta. Hai que ter en conta, mira, os teño enfadados agora porque algo fixen, entón é intentar que estean felices, que lle sobra comida e idealmente os cartos tamén, e os suministros militares, esta era a palabra que estaba buscando antes, que como os ofreceu o emperador porque lle caeu moi ben. Entón, vedes que algúns dos recursos das construccións gastan producción. Entón hai que ter en conta cando se suben, pero dan 25 puntos de prestixio, co que estamos máis preto de ser emperadores. Entón hai que valoralo. E hai que ir con cuidado porque hai unha que creo que é esta, vale, que non é esta, que é facenda, non a teño aquí a vista. E claro, a xente se enfada un pouco se empezas a facer crecer a facenda porque aumentas os impostos. Aquí está. Eu esta, pois aquí a teño baixiña. Vedes que rápido aumentan cousas e aumenta tamén a desorde pública ou baixa a orde pública.
Entón estas, cando se suban, que se xa cando lle sobra felicidade, un pouco de cuidado. Logo se poden desfacer, poden tirarse abaixo, pero bueno, cuidadito. E algunhas que non se as conquistamos, ao mellor é algunha tecnoloxía que nos non temos, nos permiten convertilas a outra. Ao final é vir aquí, pesca esta porque ten agua, pero a maioría das miñas non teñen, creo que só ten esta. Entón, cada unha das... porque esta era a primeira que era máis fácil. As primeiras cidades que temos, pois haberá pouca construcción, intentemos centrarnos todo o que poidamos na ganadería e vexamos por que non nos deixan seguir. Temos un límite de construccións que ao principio é un, e agora xa podo construir 2 a vez nalgún sitio, entón hai que ir tendo en conta todo isto. Tirarse de cabeza a produción de alimentos non é mala idea, porque tamén dá ingresos de campesiñado, e logo cando vayades facendo acordos comerciais, pois podedes ir tirando tamén de aí, e logo xa en algún punto tamén mellora a industria. Entón esta árbore é a mesma para todas as casas, porque é a árbore da comandancia. O que pasa que nalgúnas das casas pois se especializan en algo. Por exemplo, Peixían pois ten aquí para ganadería, esta pois ten para Gran Rullán, e todas estas de aquí, pois se non tes a comandancia principal, pois non as podes facer. Por iso me saían a min moitas cousas que non podía seleccionar e non entendía nada. Pero bueno, esta parte non entendo de todo, pero mirade os cartos, xa me vai ben. E logo aquí vedes que pon tarefas. Vale, xusto nesta as teño todas ocupadas. Poden asignarse tarefas, vale, eu teño postas. Se vedes aquí, sairían aquí as persoas que poden facer algo neste sitio. Aquí tamén hai unha cantidad de cousas que se poden facer, porque nesas se podían facer poucas. Nesta tamén. Bueno, nalgún sitio hai a haber algunha con máis. E nada, se van asignando e xa vedes aquí o que algúns teñen varias opcións para escoller o que queredes que fagan. Están aquí os simboliños do que poden facer, e que estes están disponibles, pero porque non teño espacio para máis. Pero serían en griseciño como están agora as que non podedes escoller, porque non teñen esa característica, igual o poden desbloquear en skills. E as que sí que poden, pois apoiar a rede de infiltrados ou supervisar construccións, e desas escolleríades unha. E cando asignades a unha persoa a unha tarefa, pois deixa de estar disponible para outra tarefa, e ao mesmo tempo ocupades unha tarefa dese tipo na comandancia. Entón se poñedes a un de mellora de recursos comerciais, de ingresos, pois non ides a poder poñer a outro, por lo menos nunca pude. E vedes que aquí tamén podedes ás veces seleccionar pois xente que sabe para a corte, e así se poden reutilizar. Este de aquí é este Lufán, é o administrador desa comandancia, é dicir, desta provincia. Este é o meu diputado, alcalde, o que quirades. E puxen tamén xa estou perdendo a voz, asima allí noutra, que non sei en que lo puxen, pero non a das onde se espero. Entón, pois, a través desas comandancias se pode poñer aquí tamén asignar administrador. Pois mira, podo asignar a Onshu. Pero claro, como logo se enfadan se os quitas, pois eu me penso un pouco en que pon o que aportaría sendo comandante. Estes postos de corte e de administrador eu os intento guardar para xente que ten ambición, como Sima allí, e que queren, pois, porque se non se van a ir, porque teñen menos 50, e se é alguén que merece a pena, pois intentar guardarlle os postos para colocalos. Logo tamén veredes que se os quitas, pois se enfada bastante. Entón, bueno, telo en conta. Se se moven entre postos, mira, aquí pasaría a cobrar menos. Tampouco lles enfada moito, bueno, sobre todo se os ascendes. Entón, bueno, pois telo en conta. Mira, esta é unha muller que trouxen casando, esta tamén, e mira que ben viñeron. Entón, ves, esta é unha das... non me acordo, non me deu aí para mirar. Este é un edificio do que tes coñecemento limitado, entón podes demolelo. Ou outros podes transformalos noutra cousa, que neste caso non me está deixando. Pero en algúns... mira aquí. Estes teñen esta opción que é convertir. Poderíamos convertir este edificio nun destes dous. Porque pois, é unha tecnoloxía que non coñecemos. E algúns que non podemos construir, quizáis todavía,
nos indican que recurso nos fai falla. Por exemplo, aquí pois nos faltan cartos. Aquí, vale, aquí necesitamos artesanos, que xa o debo ter, pero bueno, se non o poría en vermello. E tamén dándolle aí se leva ao lugar do, como se chamaba, de aquí, das reformas directamente para que puedas seleccionalo, se que podes, claro. Creo que escolas esas non as teño moi desarrolladas. Pero bueno, aquí é un pouco fozar. Non sei se me queda algo máis aquí. Pois aquí se poden ver tamén o resumo dos cartos. Aquí cando vayades a asignar tarefas, mirade aquí, que se tedes moitos recursos do campesiñado, pois aproveitades e pois os facedes máis grandes. E podeñedes un destes que aumentan o 75% dos recursos do campesiñado, pois ala vai. De industria, cando teñades industria, cando empezas a crecer aparece tamén corrupción, hai quen a reducen, tamén hai edificios que reducen a corrupción. E desviando un pouco por aquí que vos interesa asignarlles como tarefas. Se teñen mala comida, pero teñen negativo, obviamente non vai a supoñer tanto que lle melloredes a comida, sobre todo se é porcentual nun sitio así, pero eu o fago para que non morran de fame, ainda que, como dixemos antes, o importante é que a global estea en positivo. Logo aquí a súa felicidade é o que aumenta, as reservas, isto xa dixera, verdad? E a poboación. E logo aquí, pois en inverno, pois hai problemas de suministro, por iso hai que ser como formigiñas. E logo nada, os efectos da ubicación e os efectos do xeneral, que neste caso, pois non hai, porque non hai xeneral. Non sei se en algún teño xeneral, non parece. Fatal. Así había algo verde. Capital antigua. Claro, esta é a miña, esta é a máis chachi. Entón, bueno, as comandancias poden verse un pouco dende aquí. E iso, se tedes unha doutra cor, o sea, doutra facción, podedes intentar intercambiala por outra. Por exemplo, eu aquí collera unha que estaba en conflicto, que era unha de... había 3 cidades e cada unha era dunha facción. Entón, fun a ver quen tiñan algunhas que me interesasen a mí, e xa problema pa outro. Cambiei-ya e listo. Eu completei provincias, por iso as teño todas completas, e a outra persoa, pois non. E logo aquí temos as faccións conocidas e un pouco o resumo do que se ve en diplomacia. A verdade é que non entro moito por aquí. Acaba de entrar aí pouco en xogo Lady Zurrón, que tamén saia no Dynasty, probablemente saia en case todos. Me vai dar pena pelear contra ela, así que estou deixando para despois. E nada, isto xa é apuntar ao norte, activar ou desactivar. Aquí non sei, debe ser... creo que é o tutorial ou así. E aquí tedes este botonciño que se supón que che dá información de que é cada sección, pero dá información así un pouco por riba. A mí polo menos non me solucionaba as cousas cando che propoñen un pacto en medio dos turnos, porque cando remata o teu turno empezan a xogar todas as faccións da IA. En ese momento pois igual che propoñen, cando lle toca o seu turno, unha negociación, e non podes acceder ti moito aos detalles, nin aos recursos, nin a ver como te levas con esa persoa así con toda a información. Tes a que tes en pantalla pouco máis, entón pois, bueno, que todo é mellor ter un pouco en mente como nos levamos. E creo que xa está. Faltarían os combates, pero non teño a ninguén en disposición de batalla, porque que máis preto teño esta e xa gastou o seu turno. Entón nada, sería un pouquiño isto. Espero que vos servise de algo. Pensei que iba a ser un vídeo corto, como sempre, pero non o foi. Así que nada, espero que vos sexa útil a que se vos dea por velo. E de verdade que a mí me axudaron moitos vídeos que vin, e por iso fixen este, un pouco o que me teria gustado a min, parte por parte. Por desgracia hai cousas que aínda non entendo ben, así que igual mentín algo. Se mentín algo, por favor, avisademe para que creza máis rápido. E nada, que disfrutedes moito deste xogo. A min este tipo de xogos me gustan moito. Logo non sei parar, pero por sorte son unha persoa responsable e máis ou menos non me paso moito. E nada máis, que o disfrutedes e que conquistedes todo o imperio de China. Teica outra. Creo que en principio non vou a facer moitos máis de videoxogos, pero bueno, se hai algunha suxerencia iso do combate ou que sexa, pois decide que quen sabe. Deica.